Ben, bons días a todos. Comezamos o pleno ordinario de febreiro, en que, como era festivo o día 28, se pasou a marzo, o 1 de marzo. Cos seguintes puntos do orden do día. Sí. Primer punto, o asunto, aprobación se procede á acta da sesión ordinaria celebrado o día 31 de xaneiro de 2017. Hai unanimidade. Segundo punto. Parte resolutiva da sesión, Comisión de Economía, Recadación e Facenda, dictamen sobre a proposta de aprobación provisional da Ordenanza Xeral de Xestión, Recadación e Inspección dos ingresos de dereito público propios da Deputación Provincial e dos ingresos de dereito público cuxa xestión, recadación e inspección fose delegada nesta Deputación Provincial. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señores diputados e señoras diputadas, e tamén ao público en xeral. Hoxe traemos a esta sesión plenaria a proposta para a aprobación provisional da Ordenanza Xeral de Xestión, Recadación e Inspección dos ingresos de dereito público propios da Diputación e tamén dos ingresos de dereito público cuxa xestión e recadación foi delegada na Diputación Provincial. Como saben, 62 concellos da provincia teñen delegada a recadación de impostos na Diputación Provincial, todos Agás o Incio, Negueira de Muñiz, Outeiro de Rei, Monforte e Lugo, que ten medios propios. Ben, antes de iniciar a exposición desta ordenanza, permítame facer un agradecemento expreso ao Servicio de Recaudación e particularmente ao xefe de servicio, a Emilio, que hoxe nos acompaña. Gracias polo voso traballo impecable e exemplar, non só no que foi o relativo a esta ordenanza, senón tamén no día a día do servicio. Cónstame que, ante o aumento do número de municipios da provincia que se suman a este servicio e que lles prestamos dende a Diputación, se manifesta a utilidade e beneficios que supón para os concellos. Como saben, unha das súas principais vantaxes é que a Diputación adianta aos concellos de xeito mensual a recadación de impostos anual, adiantar que durante o 2017 a Diputación inxectará mensualmente aos 62 concellos 3,3 millóns de euros, o que suman 40 millóns de euros ao ano e, polo tanto, conseguimos que os concellos gañen liquidez. Outra das melloras levadas a cabo por este Goberno neste ano é a reducción do 3% que se lle retiña aos concellos pola recadación de impostos ao 1%. Adiantar que isto tamén no 2017 vai a supoñer un aforro de máis de 700.000 euros para os concellos. Polo tanto, o que conseguimos desta forma é que os concellos aforren. Co Servicio Provincial de Recaudación, ademais de aforrar cartos os concellos, porque lles ofrecemos unha prestación esencial e que moitos deles non terían os medios propios para poder desenvolvela, ao mesmo tempo, como lles dicía, lles damos liquidez porque mes a mes lles adiantamos unha importante cantidade orzamentaria pola recadación anual dos impostos. Coa nova ordenanza de xestión, recadación e inspección que elaboramos, non só establecemos a organización de un servicio fundamental para os concellos e regulamos normas sobre a xestión dos tributos delegados na Diputación, porque é unha norma técnica demandada polos técnicos do servicio a fin de racionalizar o traballo e de ter un amparo normativo tamén para o seu traballo no día a día, senón que, sobre todo, o que buscamos tamén é defender as persoas. Como sempre di o presidente, esta é unha Diputación coas persoas, unha Diputación social e unha Diputación rural. E non é solamente o lema deste Goberno, senón que é a esencia de todas e cada unha das iniciativas que propoñemos en marcha nesta provincia. Por este motivo, plasmamos esta defensa das persoas dos seus dereitos na nova ordenanza, partindo da base de que, evidentemente, todos os cidadáns temos que pagar os nosos impostos, pero a diferencia de outros gobernos, nós defendemos que as institucións non están para asfixiar os cidadáns, senón para ofrecerlles todas e cantas medidas estean ao noso alcance para cumplir a lei. Baixo esta premisa, na defensa de unha institución que defenda aos cidadáns e os axude, sendo unha Diputación coas persoas, nesta ordenanza establecemos mecanismos que facilitan o pago dos impostos. Por exemplo, en canto ás débedas de vencemento periódico que estén domiciliadas, se vai establecer un período de 2 prazos para o seu pagamento.
Ademais, con respecto ao IBI, tamén se vai a poder solicitar a división da cota tributaria cando ben inmoble pois pertenza a 2 ou máis titulares. En canto ao IAE, se se produce a baixa de unha actividade, pois pódese solicitar a emisión de unha liquidación polos trimestres que lles corresponda ingresar. E sobre o imposto de vehículos de tracción mecánica, no caso de primeira adquisición ou baixa definitiva ou baixa por sustracción ou roubo, tamén se prorrateará a cota por trimestres. Así mesmo, poderánse establecer modificacións específicas no procedemento de xestión, modalidade de pago e período de ingreso voluntario das cotas correspondentes a vehículos pertencentes a unha mesma flota de vehículos e suxeito pasivo, tendo en conta pois a súa maior dificultade de xestión. Isto en canto á xestión tributaria. En canto á xestión recadadora, establecemos a posibilidade de aprazar ou fraccionar o pago das débedas. Un período de pago de ata 12 meses, cando a débeda é inferior a 3.000 euros, e un período de pago ata 24 meses, cando a débeda é superior aos 3.000 euros. E, excepcionalmente, tamén, pois atendendo ás dificultades financeiras xustificadas polo contribuinte, poderase conceder un prazo superior do aprazamento ou fraccionamento aos 2 anteriores. Igualmente, cando a resolución do expediente de aprazamento ou fraccionamento poidese verse demorada, pois poderemos admitir un calendario provisional de pago a petición da persoa afectada. Ademais, tamén establecemos que non se exixirán garantías, avais bancarios, cando a débeda non supere os 30.000 euros, ata hoxe fixada nos 6.000 euros. Isto non só é unha facilidade máis no pago, senón tamén un aforro, pois un aval bancario tamén representa un novo gravamen. De igual forma, tamén establecemos limitacións en canto á práctica de embargos, de forma que establecemos que non se procederá á poxa de bens inmobles cando o importe da débeda sexa inferior a 3.000 euros. Hoxe contamos con preto de 24.000 expedientes con débedas inferiores aos 3.000 euros e que suman casi 7 millóns de euros. Fixamos tamén que non se procederá á poxa de bens inmobles que correspondan coa vivenda habitual ou inmuebles nos que se realicen actividades agrícolas, gandeiras, comerciais ou industriais cando a débeda sexa inferior aos 4.000 euros, garantizando desta forma pois a vivenda e tamén o medio de vida das familias. Temos que ter en conta que tamén o número de expedientes na nosa provincia con débedas inferiores a 4.000 euros, pois son máis de 24.000 persoas, 24.024 expedientes e que suman unha débeda total de 7,6 millóns. Así mesmo, cando a débeda sexa superior aos 4.000 euros, tampouco se procederá á poxa deses bens naqueles supostos nos que os informes dos servizos sociais dos concellos determinen que as persoas que acumulan estas deudas pois están nunha situación de precariedade ou exclusión social. Hoxe temos 372 persoas na provincia con unha débeda superior a 4.000 euros e que suman en total unha débeda de 4,3 millóns de euros. Pero, como dicía, non se trata de non pagar os impostos, pois todos o temos que facer, senón de ofrecer facilidades para pagalos e tamén regular os distintos procedementos. Por iso, na nova ordenanza, establecemos estas facilidades de pago e tamén pois, de resultar infructuosas as actuacións de embargo coas limitacións anteriormente manifestadas para os expedientes por débedas acumuladas por un importe inferior de 1.000 euros, bastará coa declaración de fallido do debedor principal, co obxectivo tamén de racionalizar un pouco os expedientes dese servicio e, ao mesmo tempo, pois, tamén de defender os dereitos dos veciños. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bons días a todos. Bueno, simplemente, en primeiro lugar, decir que, lóxicamente, nos vamos a apoiar o que, basicamente, é un traballo técnico de adaptación dunha ordenanza que ten xa 17 anos á legislación vixente. Está claro que moitas son as leyes que teñen cambiado neste país nestes últimos 17 anos e tamén está claro que as circunstancias sociais e económicas dos últimos anos conlevan a necesidade de que as administracións adopten decisións en materia legislativa que acompañe a situación social.
Por iso, no ano 2015, xa nada máis entrar o novo goberno da Deputación, naquel momento coa presidenta Candia, este grupo provincial presentou xa como unha das súas primeiras prioridades unha moción para adaptar precisamente a ordenanza de recadación á situación legislativa nese momento e á situación social. Falábamos naquel intre de vivenda, falábamos da imposibilidade ou da búsqueda de solucións para o pago de deudas tributarias no caso de que afectaran a vivenda habitual e falábamos de outra serie de axustes na ordenanza para ter en conta as dificultades polas que pasaban moitas familias e moitas persoas nesta provincia como en todas partes. Naquel momento o Partido Socialista e o BNG non tiveron a vontade nin a sensibilidade que agora parecen querer cambiar de criterio, pero en todo caso nos mantivemos o mismo que mantuvemos nada máis chegar ao comenzo desta legislatura. É preciso, lóxicamente, adaptar esa ordenanza á legislación, é preciso ter en conta as situacións por as que atravesaron nestes anos moitas familias. É unha pena que por parte do goberno tuveran que pasar 17 meses para que se tivera en conta esa vontade que expresou o goberno do Partido Popular naquel intre como prioritario para o seu desenvolvemento de funcións, pero, bueno, ben chegado sexa todo este tipo de adaptacións técnicas á legislación vixente e, lóxicamente, nós vamos a favorecer, como demostramos con esta primeira moción, que creo que claramente representaba cal era a vontade deste grupo con respecto a esta situación, apoiar estas modificacións. 6 minutos o vocero do BNG. Anunciar o voto favorable. 3 minutos o vocero do Goberno. Dicirlles que, evidentemente, ustedes presentaron unha moción cando eran o goberno desta Diputación, pero se houvesen presentado a ordenanza como nos traemos agora aquí para a súa aprobación provisional, non teño ningunha dúbida de que se houbera chegado antes a un acordo. Polo tanto, nese sentido, a pesar de que, como dicía vostede, indicaba que tardamos 17 meses en traer esta proposta, tampouco non é así de todo certo, e ustedes saben que a tramitación administrativa de unha ordenanza é moito máis exixente que calquera texto que se poida poñer nunha exposición de motivos de calquera moción. Non obstante, evidentemente, compracémonos de que o seu voto tamén sexa favorable e de que esta ordenanza sexa aprobada por unanimidade. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Simplemente matizar que, lóxicamente, sí que a moción era o que era caído naquel intre, en primeiro lugar, porque levaban varios días o novo goberno e, lóxicamente, non dera tempo a facer ninguna proposta. En segundo lugar, por a propia situación do pleno, do cal é competencia a aprobación definitiva da ordenanza. En todo caso, está claro que sí que era unha prioridade de goberno e unha vontade o adaptar esta obsoleta ordenanza á legislación vixente. Entendo un minuto, se quere. Indicar que, por unha parte, nos traemos a ordenanza, como había comentado antes, porque é unha demanda dos técnicos do servicio e, desde logo, necesitan unha garantía para poder facer o seu traballo día a día, pero tamén traemos unha ordenanza que o que busca é defender aquelas persoas e non asfixialos aínda máis cando nestes momentos o peor o están pasando. Ben, polo que entendo, hai unanimidade. Terceiro punto. Proposta de modificación do acordo de denominación das comisións informativas. 6 minutos o vocero do Goberno. Sí, bueno, este é simplemente un asunto que pouco máis ten que a propia tramitación de cambiar a denominación das comisións informativas preceptivas para determinados asuntos que son competencia do Pleno e que deben ser sometidas con anterioridade para adaptalas ao que é o novo organigrama do Goberno da Deputación Provincial que foi modificado a semana pasada, co cal se crearían 8 comisións informativas correspondentes con 8 áreas de Goberno da Deputación
provincial cos seus correspondentes delegados, que serían a de Xestión Territorial, Economía, Recaudación e Facenda, Cooperación e Asistencia aos Concellos e Medio Ambiente, Promoción Económica e Social, Innovación, Participación Cidadá, Mocidade e Deportes, Turismo e Cultura, Medio Rural e do Mar e, como última, de Goberno Interior e Relacións Institucionais. 6 minutos o voceiro do BNG. Nada, só decir que, dado que é unha cuestión interna do Goberno, pois nós vamos a abster. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí. Bo día a todos. Tampouco vai a ser necesario destas situacións en donde creo que a resposta máis coherente é o silencio, non? Tendo en conta a cronoloxía dos feitos xa é o suficientemente explicativa e nós tamén vamos a absternos. Entón, pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra non hai. Queda aprobada a proposta. Asunto número 4. Proposta de modificación do acordo sobre réxime de retribución e indemnización dos membros ou das membras da corporación. 6 minutos o voceiro do Goberno. Unha cuestión de tramitación na que se sinala aquelas dedicacións exclusivas ou aquelas retribucións pola condición de cargo que diferentes diputados provinciais en función das delegacións que son encomendadas para o goberno desta institución, de axustalas ás áreas que corresponden despois da nova distribución, sin significar en ningún caso un incremento das acordadas no pleno do 4 de novembro de 2015. Simplemente eso, axustar cada área ao seu nome. Como saben, as dedicacións exclusivas estaban asignadas ás diferentes áreas de goberno, non ás persoas en concreto. Fundamentalmente, esa é a proposta que se fai ao pleno para que conte co visto e place esta proposta do órgano que o decide. O único cambio que hai é que, por cuestións de organización, como saben vostedes, dentro do que é a vicepresidencia da Deputación, que ten recoñecida unha dedicación exclusiva, concurre tamén a área de xestión territorial que tiña outra dedicación exclusiva recoñecida, e o cambio é o da supresión desa dedicación exclusiva de xestión territorial para que non haxa unha duplicidade no mesmo cargo de retribucións e a incorporación da dedicación exclusiva á área de cultura, a subárea de cultura, patrimonio histórico artístico, artesanía e deseño de educación, que con anterioridade viña recibindo as súas retribucións en réxime de dedicación exclusiva, pero con cargo ás correspondentes ao Grupo Provincial Socialista. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Na mesma liña tamén manifestamos a nosa abstención. Sí. Vamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda. Asunto número 5. Moción do Grupo Provincial Socialista relativa á couza guatemalteca e os seus efectos no cultivo da pataca. Neste punto hai dúas mocións prácticamente iguales. Polo que están falando os portavoces, hai incluso certa predisposición a chegar a acordo e creo que tamén se pretendía debate. 6 minutos o portavoz do PSOE. Gracias, señor presidente. Bos días, diputadas e diputadas. Dado que no punto número 5 e no número 9 hai dúas mocións similares, ainda con distancia nos que son os acordos, eu propoñería que haxa debate, pero facendo as dúas ao mesmo tempo, porque se tratamos unha hora e logo dentro de outro rato tratar o mesmo me parece un pouco... Pero, bueno, é dicir, eu non sei os grupos o que opinan. Eu creo que o mellor era debatilas agora e tomar o acordo final. Sí, estamos en eso, sí. Entonces,
sin ler as dúas mocións, vou a pasar a ver o que dicen os dous acordos. Entón, o Partido Socialista, cando propón a súa moción, dice no primeiro punto do acordo instar o Goberno de España a publicación urxente do Real Decreto no que se regula a plantación da pataca nas zonas delimitadas pola praga. Segundo, instar a Xunta de Galicia a dispor da partida orzamentaria suficiente para proceder ás oportunas indemnizacións que deriven da campaña oficial da erradicación. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha un plan de investigación científica a través dun convenio coa Universidade ou centros de investigación que colaboren no desenvolvemento de medidas axeitadas para erradicar e controlar a praga da couza guatemalteca. Cuarto, instar a Consellería de Medio Rural a elaborar un plan de indemnización aos agricultores e comercializadores afectados. Hai unha diferencia entre os acordos da moción do Partido Popular que para min consiste en que o grupo do Partido Popular está tirando balos fora e vendo a demostrar donde ela só se dirixe ao Goberno Central cando ten que dirixirse e as responsabilidades que temos sobre o da pataca e da Xunta de Galicia. Indistintamente que se estea esperando por ese decreto que así o dice nuns argumentos que nosotros aportamos, e dice o seguinte: a praga afecta en Galicia en agosto de 2015 nos concellos de Ferrol, Narón e Neda. Na resolución do 16 de outubro de 2015, DOGA número 209 do 3 do 11 de 2015, a Dirección Xeral establece unhas medidas fitosanitarias e unhas recomendacións e proíbe a saída de patacas dos 3 concellos afectados. Na resolución do 25 de febreiro de 2016, a Xunta estende o territorio da afectación a Cervo, Foz, Xove, o Vale do Ouro e Viveiro. Na resolución do 2 de febreiro de 2017, amplíase a zona afectada, quedando afectados diversos concellos da provincia de Lugo como, dende o mes de outubro do ano 2015 e ao mes de febreiro deste ano, a Xunta de Galicia non adoptou ningunha medida para frear a expansión da praga e hasta o momento aparte de ampliar a zona afectada tampouco. Este goberno da Xunta non fai ningún tipo de investigación para evitar a expansión da pataca e sigue estendéndose. Todas as decisións que toma a Xunta de Galicia son en función das eleccións autonómicas do ano 2016 e agora siguen sin tomar decisión ao respecto. Os artículos 148 e 149 da Constitución Española regulan as competencias do Estado e as comunidades autónomas e cita como competencia exclusiva das comunidades no seu artículo 148, apartado 7º seguinte: la agricultura e ganadería de acordo con a ordenación general da economía. Intentar que o Estado resolva o problema da couza guatemalteca en Galicia sería unha grave deixadez de funcións da Xunta de Galicia. A isto, se incorporamos que hai uns días se celebraron unha serie de xuntas pola costa onde están os concellos máis afectados, dos cuales o señor Balseiro, acompañado dos seus técnicos, apareceu, creo recordar, no de Cervo ou no de Xove, e a partir de aí desapareceu do mapa. Isto quere dicir que, acompañado de que no 2016 hai unhas eleccións, non se falou nada, e neste momento estamos nunha parálisis que eu creo que non estamos pensando ben o que pode pasar neste país. Os datos que temos, ou que me informan, é que de Galicia poden salir 200 millóns de kilos de patacas. Se nosotros neste momento non somos capaces, ou a Xunta de Galicia, de paralizar este problema, encontrarémonos que vamos a quedar sin un consumo interno, que é unha das cousas máis importantes que temos na nosa comunidade. Pero hai algo moi preocupante,
E eu preguntaría que se está a facer desde a Xunta de Galicia. Me comentaban ontes uns agricultores, van a comprar a siembra. Donde a compran e que garantías teñen para non meter no seu propio concello, que hoy por hoy se presume de que está exento, non meter a placa a través das patacas que se compran para semente. Creo que estamos ante un problema e por eso, aunque son dúas mocións moi pero con un distinto texto de finalidade. E é para min seguir apuntando de que a Xunta se poña a traballar, ben nos lo dicía a señora Candia cando nos días pasados aquí neste hemiciclo nos dicía traballen que ustedes non traballen. Pois agora tócalles traballar a vostedes. Moitas gracias. 6 minutos o BNG. Sí, bueno, entendo que se van a debatir conxuntamente, non? Bueno, aínda sin escoitar o argumentario do Partido Popular, o argumentario do Partido Popular xa o conocemos porque ante unha problemática como esta, a única resposta que vimos do Partido Popular foi hai días un comunicado do Partido Popular de Lugo, donde se desentendía de toda a súa responsabilidade. Eu recordolles que competencias en materia de agricultura e medio ambiente tenas a Xunta de Galicia, non as ten o Goberno do Estado, tenos a Xunta de Galicia. Digo eso porque están na súa moción instando ao Goberno do Estado, que me parece ben que insten ao Goberno do Estado. Pero, bueno, esa nota reflexaba a actitude de desentendimento total do Partido Popular nesta problemática que afecta a todos os concellos da Mariña, concellos da Terra Chá, e esperemos que se atalle e non pase de aí, porque sería unha catástrofe para todo o país, unha catástrofe pos labregos e as labregas, e tamén pos consumidores e consumidoras. Vemos hoxe nun medio de comunicación a alarma social que se está provocando porque está entrando pataca de Francia en todos os mercados galegos. Home, eu creo que o problema é bastante serio, non só para facer declaracións institucionais, como se prevía ao principio, por iso o Bloque Nacionalista Galego dixo, non, isto hai que debatilo e ver as diferentes posturas, sempre intentando chegar a acordos, non? Pero esos acordos que nos vai ter que tomar vai ser a Xunta de Galicia. Pois nesa nota da que estou falando, prácticamente se responsabilizaba os que fan política con isto, non? Dicíase textualmente, vamos, é que é un tema político, é que os grupos políticos da oposición, pois claro, tuveron que manifestar as súas posturas, e parece ser que desde o Partido Popular vostedes dicían, non, é que a culpa de que se estenda a praga da pataca é dos que están facendo política con isto. Vamos a ver, política está facendo o Partido Popular desde o primeiro momento en que convoca as 14 ou 15 charlas entre a zona de Abadín, Pastoriza e a Mariña, e en todas aparece que vai asistir en calidad de político o delegado territorial José Manuel Balseiro. Vai asistir a todas, acompañado de técnicos. Ben, creo que só puido gozar da súa presencia o alcalde de Xove. Só foi a de Xove. A partir de aí, o delegado territorial, que parece ser que sabe de pataca tamén moito, desapareceu. Non se soupo máis del. Eu, lóxicamente, asistí á charla que se realizou no Concello de Barreiros e ali estiveron dous técnicos e a xente saliu igual que entrou. Repartimos uns folletos explicando como se propaga o bicho, en que consiste e todo eso, pero, señores, o bicho xa estaba hai 2 ou 3 anos aquí e o único que fixeron foi sacar unha resolución no 2015. Despois sacar outra resolución no 2016 dicindo para onde iba o bicho, a que concello se ampliaba, e despois, ante a presión social, dedícanse a facer esas charlas informativas, que nos parece ben, pero donde a xente sale coas mesmas dudas que entrou, ou con máis dudas. Non hai máis que escoitar o que ali decían, e seguro que vostedes, ou a maioría dos que quitamos, asistimos a moitas desas charlas e nada solucionaron. E despois, por outra banda, cargándolle a responsabilidade aos concellos, cargándolle responsabilidade aos produtores de patacas. Non. Desde logo que, cando levan 3 anos
con este problema non é de recibo. E o lóxico sería, cando rematou a campaña da pataca, alo polo mes de setembro, que se empezaran a facer esas charlas e a informar. Pero claro, en setembro xa sabemos o que pasou. Era campaña electoral e, desde logo, que ir facer charlas concello a concello ao mellor lles pasaba o mismo que pasou no Concello de Xove, que, xa digo, o delegado territorial asustouse tanto que non volveu a ningunha outra charla. A mí pareceme ben que vayan os técnicos, pero tamén moitas das preguntas que fixeron as máis de 150 personas que había na reunión a que asistín eu, pois os técnicos pedían disculpas dicindo, mire, eso non o podemos responder. E había moita xente do público que dicía, claro, aquí teria que haber a parte política para contrastar tamén o que están dicindo os veciños e as veciñas e por onde vai ir a solución. E o decreto famoso do que se fala, que nós, desde logo, que non o coñecemos, non sei se no Partido Popular o coñecen, non sabemos o que vai contemplar. Aí na moción do Partido Popular se pide instar ao Goberno do Estado para pedir indemnizacións, desde logo que nós entendemos que as indemnizacións tenen que vir tamén da Xunta de Galicia e desde logo que para iso terá que haber uns criterios. Por lo tanto, urxir a que ese decreto saia canto antes, nós estamos de acordo con eso. Tamén estamos de acordo con que se inste ao Goberno do Estado a que habilite unha liña de axudas, aunque xa digo, tamén as ten que fazer a Xunta de Galicia. E o que dice o Partido Popular no primeiro punto, instar a todas as administracións implicadas, pois xa lles expliquei cales son as administracións implicadas. Primeiramente, Xunta de Galicia, en segundo lugar, o Ministerio de Agricultura. E para resumir a nosa postura, nós exixir diálogo entre a Administración e o sector, que non o houbo, diálogo cos concellos afectados, non impoñerlles cousas que tenen que facer sin teren medios, como é a control dos mercados locais, moitos concellos eso desde logo que non van a poder facer, axudas, o que acabo de decir, para paliar as perdas e tamén, pois, dotar e ampliar a investigación a respecto desta plaga. Por lo tanto, tanto nunha moción como noutra moción, hai propostas coas que estamos de acordo e coinciden tamén coa proposición non de lei que ao respecto pois ven de presentar o Bloque Nacionalista Galego no Parlamento. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Pois, moi bo día novamente. Cando o Partido Popular, o Grupo Provincial do Partido Popular, rexistrou para debate en pleno a moción que leron incluso o representante do Partido Socialista mesmo reproduceu nesta sesión plenaria, foi o mércores da semana pasada, cando vimos a orden do día que fai o presidente e vimos que o Partido Socialista levaba unha iniciativa moi similar, ou polo menos que tiña unha preocupación compartida, invitamos a un texto único, non? Porque todos coincidiremos que estamos ante un problema de saúde vexetal, todos coincidiremos que é un problema económico importante para a nosa provincia e parecíame que no máis importante, de feito, o propio presidente me indicaba que se propoñía unha moción en donde todos os puntos se sumasen, non? E intentábamos evitar debate. Agora, cando o presidente me dixo que falara con todos os grupos e que querían debate, agora xa entendo un pouco. Primeiro, pareceume algo positivo, porque pensei que o mellor tiñan algunha proposta técnica ou tiñan algunha suxerencia que contribuíra a erradicar unha praga da que todos temos a responsabilidade de poñer fin na maior brevidade. Pero escoitando as intervencións duns e doutros, pois descubrimos que non, que o que máis lle preocupou é que Balseiro non estuvera en algunhas reunións, citan esa circunstancia ambos voceiros, no caso do Bloque Nacionalista Galego, falando deso, consume máis dun minuto e medio da súa intervención e cita o delegado territorial ata 7 veces que estuven anotando. Esa é a preocupación, non? Esa é, novamente, o debate político ante unha situación que non foi
responsabilidade dun partido político, é dicir, obviamente, os partidos políticos que estamos preto da sociedade, pois temos que pronunciarnos polos asuntos que lle preocupan aos veciños e veciñas. En aquel momento, aquel comunicado que citaban tamén os dous voceiros, pois reproduzco aquí. Apelaba á responsabilidade e apelaba ao traballo na mesma dirección de todas as administracións, porque isto é unha plaga de sanidade vexetal. Petición que reproducimos aquí nunha institución na que, sin ter competencias directas, creo que, como dixemos en moitas ocasións, debe de manifestarse con contundencia naqueles asuntos que máis preocupan a provincia. En este caso, estamos ante unha delas. E pedíamos un pronunciamento moi claro, unhas axudas ao Goberno do Estado, porque esta, desgraciadamente, non é unha plaga que afecte só a Galicia, afecta a outras comunidades autónomas, e pedíamos a colaboración de todas as institucións. Petición que mantemos. Os concellos, como sempre estamos cerca da xente, ou debemos de estar, eu non vou a limitar a que un concello determinado queira poñer en marcha unha línea de axudas, porque vou apartar os concellos da toma de decisións, en absoluto. Como vou eliminar unha competencia que non lle dá nin o Partido Popular nin a Diputación? Dalle a Lei de Bases, que é o control dos mercados. Non é que yo xenere ningunha consellería. Pero, insisto, detrás de todo isto hai un afán constructivo para que a cidadanía sepa que esta institución sale das primeiras en estar ao lado da xente. Cando o Partido Socialista ou o Bloque Nacionalista Galego di que a Xunta non fixo nada, eu teño que contradecilo. Hai matemáticamente feitos que acreditan que foi así, pois poido dicirlle as trampas que se colocaron, os bichos que se incautaron nas mesmas, poido dicir as accións que se fixeron no 2015, no 2014, pero isos coñécenos vostedes como a nosoutros. Pero hai un dato, ou unha circunstancia, que me parece moi importante recordar aquí, porque as forzas da oposición que nos meses de setembro, nos meses de outubro, lanzáronse a todos os concellos da nosa provincia, da nosa comunidade autónoma, para facer campaña, con críticas despiadadas en contra do goberno, que despois revalidou novamente a súa maioría absoluta nas urnas, e ningunha forza da oposición criticou o goberno de Feijóo por a couza da pataca. O Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista, incluso en Marea, que tivemos a oportunidade de que visitara tamén a nosa provincia estes días, concretamente, ademais, no meu concello, para falar dese tema, a primeira vez que falou dese tema foi agora. Entón, independentemente de que defendo e documento a acción do goberno en esta plaga que entre todos temos a obligación de erradicar, o mellor dato para decir que efectivamente o estaba facendo na línea do que os técnicos lle indicaban, que o que sigue estar facendo agora, era que a oposición nin o criticou. E miren vostedes que non tuveron vostedes piedade con ningunha acción do goberno. Neste caso, se efectivamente houbera unha irresponsabilidade, porque claro, nosotros que neste momento, como saben, estamos na oposición nesta institución, cando criticamos que nos están facendo determinadas accións en turismo, por exemplo, que o levamos aquí por poñer unha moción recente, decímolo, argumentámolo, e como oposición temos a nosa responsabilidade. O traballo da oposición non é esperar a que o goberno falle e salir a criticalo. O traballo da oposición tamén é advertir no momento en que aínda a situación é reparable. Entón, como eu sei que nin o Partido Socialista, nin o Bloque Nacionalista, nin en Marea, naquel momento sabían facelo mellor, e naquel momento eran cómplices das decisións que estaba tomando o goberno porque non o criticaron, agora tamén digo que temos que tomar medidas máis drásticas. E non o digo porque o diga o Partido Popular, decímolo porque o aconsellan os técnicos, porque nun problema de saúde vexetal, temos que seguir criterios técnicos. Dios nos libre que salíramos das situacións de saúde vexetal cunha decisión política. Basta aquí
o exemplo do que estamos vivindo nesta institución nos últimos tempos. Esas decisións teñen que estar en mans dos que teñen coñecementos e capacidades para adoptalas. E apelando de verdade ao ánimo constructivo, pedindo que se sumen todos os puntos que recolle o Partido Socialista na súa moción e o Partido Popular na súa moción, ca particularidade das competencias que teñen. Obviamente non se lle vai derivar esa competencia a un concello. O único que se lle pide ante algunhas manifestacións tan irresponsables de algúns alcaldes é dicir, mire, ustedes teñen unhas competencias que teñen. Se vostede no seu mercado están á venda unhas patacas con este problema e ten coñecemento, vostedes teñen que actuar. Teñen que poñelo en coñecemento das Forzas e Corpos da Seguridade do Estado ou da Seprona ou do que teña competencias. Se temos policía local, terán que actuar a policía local. Non vai haber unha moción política que elimine de responsabilidade que lle dá a Lei de Bases de Réxime Local, pero non tampouco máis. Cada un ten que asumir a responsabilidade. En primer lugar, o Goberno de España. En segundo lugar, a Xunta de Galicia. E o resto de administracións colaborando con responsabilidade para erradicar unha praga e que dentro dun ano ou ano e medio poidamos decir que isto é pasado e todos aplaudiremos unha decisión responsable que indudablemente estamos obligados a minorar. Si a proposta é isa, sumar todos os acordos con esas puntualizacións que queira aportar o BNG, que non hai ningún inconvinte, pois creo que daremos un exercicio máis de exemplaridade que tanto se necesita nos plenos desta institución, os concellos da Mariña neste caso, que son os máis afectados, pero non os únicos, porque se esta plaga non se frena, acabaremos tendo a toda a provincia afectada. 3 minutos o voceiro do Goberno, do PSOE, perdón. Gracias. A verdade é que estou sorprendido de como a señora Candia bota valores fora. A verdade é que vamos aquí xa varios debates e sempre presumindo dunhas eleccións. É verdade que hai que felicitalos cando se gana, pero a partir de aí hai que traballar. E traballar quere dicir algo moi responsable. Estamos ante uns feitos moi difíciles, complexos. Eu non podo falar de nin son especialista nin nada, pero que si podo dicir como agricultor ou como defensor dos agricultores, os agricultores neste momento están perdidos. Están perdidos porque temos unhas comarcas diferenciadas. Na Mariña estou seguro que agora hai patacas sembradas, porque son as que veñen cedo. Na Terra Chá sembraránse en marzo ou en abril. A miña pregunta é, que fan os agricultores indistintamente que non teñen agora non están exentos de ter esa plaga encima, pero as patacas que van a comprar teñen garantías para poder sembrarse en esas terras. Vamos a evitar o problema así. Eu creo que con implicar a outras administracións, chámense concellos, os concellos, un concello como o de Polo que pode facer é colaborar ca Xunta, pero nunca non vai impoñer, non vai determinar, terá que vir a policía, son ustedes os que están gobernando e os que teñen as competencias, sinceramente teña a competencia dun mercado. Pero cando chega a pataca ao mercado, tuvo que pasar uns filtros, e eses filtros eu creo que quen ten que leválos a cabo é desde o Estado e especialmente a Xunta de Galicia, que eu creo que é quen ten as... Así que de pouco sirve estarmos aquí entre nós, porque o problema de verdad que non ten é o agricultor. Ben sea para o seu consumo, ben sea para a próxima venta. E cando chegue ou aparezca en outros puntos de Galicia que son importantes á hora de exportar pataca, bueno, eu creo que o problema non o estamos pensando ben. Así que eu pediría ao Partido Popular que tome medidas, neste caso á Xunta, a poñerse en marcha e urgentemente tomar decisións e a informar á xente. Porque nosotros non temos competencias e se estuvermos non temos nin medios. 3 minutos o voceiro do BNG. Ben, sí, a respecto do que dicía a portavoz do Partido Popular, o traballo da oposición parece ser que esperar a que o goberno falle, entón está reconocendo que o goberno fallou. Algún fallo sí que houbo, e implícitamente está o recoñecendo, non? Eu creo que, seguro que na segunda intervención me vai a decir que sí houve un fallo, sí, porque fallo tuvo que haber, porque senón non pasaba isto.
algo pasou e algo fallou. E todos estamos por sacar isto adiante e, ademais, porque esta praga, onde está focalizada agora mesmo, hai que facer uns esforzos para que non se estenda a outros sitios, que non pase da Terra Chá e da Mariña de onde está, porque senón, como dixen antes, pois sería caótico, non? Iso mellor, desde logo, que o saberán os técnicos. E con respecto ás dúas mocións que se presentan, pois terán que pronunciarse os donos das dúas mocións si se quere chegar a un acordo. Nós entendemos que sí, entendemos que as propostas que se fan aí por parte do Partido Socialista pois son lóxicas, outra que se fai por parte do Partido Popular tamén nos parece lóxica, neste caso, ao mellor, menos lóxica polas responsabilidades que ten o propio Partido Popular, pero tamén ese segundo punto de instar ao Goberno do Estado nos parece ben, e no primeiro punto, claro, aí disfrázase un pouco a intención instar a todas as administracións implicadas, non? Entón, haberálle que poñer nome e apelidos a cada unha das administracións. Eu creo que esa é Xunta de Galicia, e así valeríanos, sumaríanse esas propostas, nós podemos añadir outra que se pode engadir outra que se pode recoller ou non, senón tamén votaríamos a favor da suma desas dúas mocións, que é o diálogo cos concellos afectados, reunir os concellos afectados directamente, non? Reunir as alcaldías entre políticos e técnicos da Xunta, cargos políticos e técnicos, para saber o que tenen que aterse, porque o resto pois está recollido, creo que nas dúas mocións. Eu introduciría a maiores eso, propiciar o diálogo cos concellos afectados entre Xunta e concellos que aquí hai moitos alcaldes e alcaldesas e creo que están bastante cabreados co trato que se lles deu. 3 minutos a vocera do Partido Popular. Varias puntualizacións. Mire, o Grupo Provincial non vota balóns fora, de feito rexistrou unha moción para debatir este tema e para facer as aportacións que lle parecían máis axeitadas. O que descubro no voceiro do Partido Socialista nesta iniciativa é un gran descoñecemento. Probablemente non asisteu a ningunha das reunións, nin tampouco buscou asesoramento nos técnicos, non? Porque, precisamente, estas reunións que se programaron, eu creo que na Consellería e na Delegación Territorial, se vostede pide unha reunión por ese motivo, se ten algunha dúbida, casi me comprometo a decir que o van a recibir ca maior celeridade e que lle van a dar toda a información, pero claro, evidentemente, para debatir esta iniciativa, primeiro ten que saber cal é o contido da información destas reunións. Hai que asistir a elas para saber que se lles está dicindo aos agricultores. Eu non sei se algúns non... Eu estive nunha reunión, en Mondoñedo celebrouse unha. Ademais, están sendo reunións con moitísima afluencia de xente, porque é un tema pois que moi sensible, que en todas as economías familiares pois plantamos patacas, os que temos unha superficie por moi pequena que seña, para autoconsumo, e en outros casos, ademais, na nosa zona, pois hai profesionais, almacenistas e agricultores que cultivan hectáreas. Entón, con máis ou menos claridade, en algún caso, por exemplo, nas charlas, como asiste pois xente maior que ten algún tipo de dúbida, rematada a charla xeral para todo o mundo, os técnicos quédanse hasta 1 hora e media ou 2 resolvendo as consultas de maneira individual con os asistentes que non lles quedara claro algún aspecto, non? Eu creo que a nivel informativo non temos nada que dicir, foron abertas, fíxose unha reunión tamén cos alcaldes, e insisto, se algún non puido asistir, non estaba de acordo nesas reunións con todos os alcaldes xuntos, teñen as oficinas da Xunta de Galicia á súa disposición para informalos. Eu dicíalle aos voceiros defensores desta iniciativa que a oposición non está para traballar cando hai un fallo, que está para adiantarse para que non o haxa. E aí, cando o principal argumento que vostedes esgrimían era no tempo, eu, concretamente, por permitirme unha anécdota, na miña reunión, un antigo concellal do BNG, xa non está na corporación, que dimiteu ou non continuar co goberno, pideu a palabra e dixo que no 2014 xa vira moitísimos casos en Xove, que había que haber actuado antes. Eu dicir, mire,
por que non o pideu se vostede era coñecedor de que estaba pasando iso? Eu, sinceramente, en Mondoñedo non había, eu non coñecía ningunha explotación afectada, non? Pero sí que é verdad que entre todos, si tiñamos esa capacidade visionaria ou eses coñecementos técnicos, tiñámoslo que haber anunciado antes. E máis en setembro, cando todos os partidos políticos, porque a oposición coincide en que o momento de informar parece ser que era en setembro. Pois en setembro todos estábamos botados á rúa para falar ca xente e ninguén puxo este problema en riba da mesa, porque todo o mundo estaba escoitando as indicacións técnicas. Agora, eu recórdolles a todos os presentes que a ningunha moción, ningún conselleiro, pode derivar ao alcalde unha competencia. As competencias que teñen os concellos están reguladas na Lei de Bases. Eu voume permitir ler a segundo apartado do artigo 25. En consecuencia, os concellos deberán exercer as súas competencias propias para o correcto funcionamento dos mercados, así como protexer a salubridade pública. Eu non teño ningún inconveniente se a arma arroxadiza política é alcaldes sí, alcaldes non, que despois, aínda que ese sexa o titular de prensa, eu sei que ningún alcalde vai a dar as costas a esta problemática. E se detecta un problema no seu mercado, vai actuar, porque non somos tan irresponsables. Podremos facer algunha manifestación para criticar a un político ou a outro, pero despois no día a día, pois os propios veciños nos demandan unha implicación e, evidentemente, non vamos a pasar o artigo 25 pois como se non existise. Hai tamén un pronunciamento no Diario Oficial de Galicia, quer dizer, hai non titulares de prensa, hai actos administrativos e hai competencias claras na normativa. A partir de aí, creo que debemos facer un esforzo. Nos, os primeiros, non temos ningún inconvinte en que a proposta do Bloque Nacionalista Galego se sume, de que haxa un diálogo constante cos concellos. Indirectamente xa me está dicindo que é unha administración implicada, porque é que non pode deixar de selo, porque está o máis próximo ao agricultor, á plantación e ao mercado. O importante para todo isto é que o pronunciamento sexa claro, que mandemos unha mensaxe de unanimidade en que todos estamos a favor de poñer os medios que poidamos para erradicar esta praga e que demandemos a administracións implicadas. Eu non poido borrar o Goberno do Estado como administración implicada. Ten unhas competencias clarísimas e ten que habilitar unha línea de axudas. Non poido dirixirme só á Xunta de Galicia, pero temos que poñer as dúas, indudablemente. Con todo iso, eu creo que, apelando á capacidade negociadora do presidente, creo que debe de redactarse un texto único que sabe a vontade nosa que a mellor forma de ser de axuda é salir cunha unanimidade deste posto e, indudablemente, renunciamos ao debate da nosa moción, que está nun punto máis abaixo da orden do día, pero que non ten ningunha lógica volver a falar do mesmo. Un minuto para rematar. Bueno, eu creo que o primeiro paso que temos que dar, e ten que dar a Xunta, é interesarse polo decreto. Se non temos decreto, de pouco sirve que veñan os técnicos, como foron as reunións, e que digan que hai que profundizar o rego, botar a pataca máis fonda, poñer trampas e tal. Eu quero preguntarlle que fago desde o Concello, como POL, se vamos ao supermercado e dicimos estas patacas non poden salir de aquí, ou estas patacas non... Eu creo que o primeiro que ten que facer a Xunta é presionar o Estado, e é unha das cousas que exijo, para que ese decreto salga, pero xa. E que contemple indemnizacións, porque vamos a ter dentro dun mes patacas que estean para florear na costa, e xa veremos a ver se lles paga aos veciños, e non o vai facer o Concello de turno, terá que facelo a Administración Central e a Xunta de Galicia. Eu creo que basada neso é o que quixera que se recollan os puntos. Despois, o señor presidente e os voceiros teñen a potestad de poder determinar outras cousas. Moitas gracias. Bueno, non é fácil a hora de redactar un texto alternativo, pero eu creo que se poden recoller os acordos das dos mocións e non sei se estamos de acordo que na proposición que fixo BNG tamén. Nese sentido, creo que estaría aprobada por unanimidade, non? Ben. Siguiente punto.
Se aprueban as dúas mocións con un texto refundido. Siguiente punto, señor secretario. Perdón, señor presidente, se entendo ben, o acordo vai ser unha suma, digamos, da parte dispositiva da moción do Grupo Socialista, do Grupo do Partido Popular, e engádega tamén da do Bloque Nacionalista Galego en relación con informar os concellos, etc., non? Convocar os concellos, ou seña que a relación seña en pé de igualdade concellos e xunta. Convocar os concellos afectados. Gracias. Asunto número 6. Moción do Grupo Provincial Socialista relativa á recuperación e recoñecemento da Vía Rexa do Norte, a súa converxencia co camiño natural de San Rosendo e a ruta do Cister galego. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Bos días, señoras e señores diputados. Bos días a todas as persoas que nos poden estar seguindo neste debate de sesión. En canto ao título da moción en sí, pois evidentemente vemos que conflúen varias significacións e o primeiro que quería significar é que esta moción pois debe de pechar unha serie de acordos plenarios que xa se teñen producido nos concellos aos que foi levada dunha maneira, pois, bueno, nunha proposición para que, ao fin e ao cabo, esta moción seña recoñecida e seña admitida, sobre todo pola Xunta de Galicia, a hora de ser recoñecido este camiño que se denomina Vía Rexa do Norte xa. En segundo lugar, quixera facer un recoñecemento moi importante e moi sinceiro a todas aquelas persoas que levan traballado e investigado e documentado todos os argumentarios que hoxe podemos presentar aquí e podemos facer nosos, pero que evidentemente teñen unha denominación e teñen pais e nais. E en primeiro lugar, facer un recoñecemento especial a don Ramón Izquierdo Perrín e doña Elisa Ferreira Priague, que xa no ano 1993 investigaron e coordinaron a publicación da Deputación de Lugo pola que se poñía e pola que se propoñía un recoñecemento oficial do Camiño de Santiago do Norte. Facer un recoñecemento tamén, neste momento, ao traballo que xa na actualidade se está a desenvolver e que está coordinado por don Ricardo Polín e don Felipe Arias e don Xosé Manuel Carballo e tamén, como non, o interese amosado polos respectivos concellos polos que transcorre esta ruta de camiñairía que se teñen reunido xa varias veces en Meira, reunións ás cales xa ten tamén asistido a Deputación Provincial e falamos dos concellos de Río Torto, de Meira, de Pastoriza, de Pol, de Castro de Rei e de Lugo. Un papel importantísimo, como non, que xoga o Concello de Meira como encrucillada histórica dos camiños reais, do camiño desta Vía Rexa, co camiño de San Roseito e a ruta do Cister, como veremos máis adiante, e probablemente supón neste momento describir un pouquiño a situación na que se plantexan os acordos que plantexa esta moción. Digamos que na entrada a Galicia do denominado Camiño Norte, hoxe xa considerado e admitido como Patrimonio Mundial, primouse no seu día a penetración pola Ponte dos Santos en Ribadeo no canto de seguir a estada tradicional que dende o Concello Asturiano da Veiga, dende o Concello de Vegadeo, e atravesando a Ponte Vella de Abres, chegaría aos peregrinos á cidade de Lugo. A recuperación e recoñecemento desta ruta, que está perfectamente documentada como a máis antigua e a máis verosímil, constitúe unha débeda, seguramente, que as entidades públicas temos coa historia, temos coa camiñaría e temos co recoñecemento das vías de peregrinación a Compostela. Decíamos, vai cerca de un ano, cando se presentaba e foi así admitida ao recoñecemento da vía de Cúnin, que o camiño o Camiño de Santiago empezaba dende o momento que unha persona se poñía a andar, pero evidentemente para elo e seguindo esos camiños reais, eses camiños de peregrinaxe, evidentemente o que hoxe temos xa perfectamente documentado favorece e, como digo, é propicio para que seña recoñecido pola Xunta de Galicia este camiño que hoxe vamos a falar aquí como ruta de peregrinaxe oficial a Santiago de Compostela, como a máis antigua, digo, e a máis documentada. Imos a falar tamén un pouquiño do Camiño de San Rosendo,
unha vía así denominada por seguir as calzadas romanas que dende Bande e Ourense ata o Concello de Foz, pasando polos concellos de Mondoñedo, Barreiros, Lourenzá, A Pastoriza, Meira, Pol, Castro de Rei, Lugo, mesmo por Portomarín, e se bautizou así porque, supostamente, foi a ruta na que segueu este santo, San Rosendo, nun percorrido dende Celanova ata Foz, donde fundou un convento. En Mondoñedo, no século X mesmo, foi bispo. Esta ruta, de aproximadamente 225 km, está sendo obxecto hoxendía de recuperación baixo un proxecto denominado Camiños Naturais que está a desenvolver o Ministerio de Agricultura, Pesca, Alimentación e Medio Ambiente. Vemos que aquí falábamos desa encrucillada de camiños tanto no caso anterior como do Camiño Real de Meira, no camiño da entrada en Galicia dos peregrinos neste mismo da ruta de San Rosendo, no que vamos a ver no grupo do Cister, o Concello de Meira sigue a ser a encrucillada fundamental para esta camiñeiría. No comenzo, no título desta moción, falábamos tamén da ruta do Cister e aquí cabe probablemente salientar que xa no ano 2010 o Consello de Europa a proclama como itinerario cultural a ruta das Abadías Cistercienses. Xurde en Galicia unha asociación moi importante, a Asociación de Mosteiros do Cister de Galicia, integrada por 15 mosteiros galegos, e estes mosteiros cistercienses teñen esta ruta teñen a mesma consideración legal que os propios camiños de Santiago. Aquí, en Lugo, podemos falar de 3 mosteiros que son o Mosteiro de Santa María Maior, o Mosteiro de Santa María de Pena Maior, o Mosteiro de Santa María de Meira e o Mosteiro de Ferreira de Pantón. Polo tanto, vemos que seguimos confluindo no desenvolvemento da historia, no desenvolvemento da descripción e da documentación. O Concello de Meira eríxese como esa encrucillada de camiños naturais de longo percorrido para a camiñeiría histórica. Compre tamén facer salientar un pouquiño o que supón a legislación ao redor da protección do Camiño de Santiago, xa que en 1996 prodúcese a publicación desta Lei de Protección do Camiño de Santiago, xa no seu artículo 1 falaba a delimitación e regulación da conservación, uso e diferentes niveles de protección dos tramos dos camiños de Santiago que discorren por Galicia. E dice tamén que se entende por camiño todo as rutas recoñecidas documentalmente. Polo tanto, estamos perfectamente considerando a situación da documentación presentada no seu día no ano 1993 por don Ramón Izquierdo Perrín e doña Elisa Ferreira Priegue, pois é completamente vixente ao albur desta legislación e deste artigo 1 da Lei do Camiño de Santiago, como digo, data de 1996. Tamén dice que baixo a dominación do Camiño Norte quedaron incluídas nesta lei todas as súas variantes costeiras do interior, así como a necesidade de realizar a súa delimitación e deslinde, paso previo para que lle sexa aplicable a protección previa á Lei de Patrimonio Cultural para os bens catalogados. A pesar desta consideración legal que está plasmada e que non podemos obviar, a variante máis interior do Camiño de Santiago Norte quedou sen recoñecer tanto no decreto de delimitación oficial da Ruta da Costa do 23 de decembro de 2014, Diario Oficial de Galicia, igual que quedou esquecida na ruta oficializada do Camiño Real de Meira no decreto de delimitación do Camiño Primitivo no Diario Oficial de Galicia do 31 de decembro de 2012. Como digo, a pesar destas eivas de recoñecemento oficial e da falta de sinalización, a ruta hoxendía estáse xa consolidando con camiñantes que se achegan a Lugo e se incorporan ao trazado do Camiño Primitivo. Evidentemente é necesaria a súa oficialización. Estamos falando de unha ruta que combinaría dous patrimonios mundiales, dous patrimonios de humanidade, como sería o Camiño Norte e o Camiño Primitivo. Si, ademais desto, engadimos que a súa falta de protección implica que se veñan producindo verdadeiras agresións contra o patrimonio cultural e medioambiental que acubilla esta traza histórica de calzada, vemos que é necesario poñer, como non, a oficialización desta ruta que teña a súa acubillo legal para que, de alguma maneira, ir tutelando as distintas accións que se van realizando alrededor deste camiño. O camiño de Abres por Meira é único, pois, de todas as alternativas xacobeas debidamente documentadas que non obtuvo o recoñecemento oficial, a pesar de ser esta a vía máis antigua de peregrinaxe a Compostela vindo dende a costa.
Por eso, decíamos que unía estes dous elementos, este camiño norte e primitivo, e para elo queremos que é xusto e queremos que as entidades públicas teñen unha débeda histórica con este significación e propoñemos nos acordos desta moción cinco propostas sinxelas. Unha é, evidentemente, propoñer que a Xunta recoñeza o recoñecemento oficial desta ruta. En segundo lugar, apoiar o proxecto Camiño Natural Interior de San Rosendo e a súa converxencia coa trazada da ruta da Vía Rexa do Norte, que é precisamente o que dicíamos anteriormente, que está propiciado polo proxecto do Ministerio do Goberno do Ministerio de Agricultura. Pedimos tamén pedir a coordinación da Xunta ao Ministerio para compasar as accións entre a Ruta Xacobea e o Camiño de San Rosendo, que se solapen as actuacións, que cada unha non vaya por separado e que se poda chegar, despois das investigacións pertinentes, a ter unha traza única, apoiar, como non, a ruta e a posta en marcha da Ruta do Cister, tan importante para a provincia de Lugo, e volvemos a dicir, para o Concello de Meira, para toda a Terra Chá, ademais, poderíamos salientar unhas especificacións específicas, como digo, dos concellos limítrofes, facendo fincapé no Concello de Castro de Rei e no Concello de Castro Verde, e, como non, apoiar que a Diputación aquí ten que tomar un papel importante, que é dicir, que a Diputación active un protocolo como ente coordinador intermunicipal para reactivar este recoñecemento deste proxecto. A Diputación creemos que pode xugar ese papel e despois de asistir ás reunións que temos asistido dos concellos e das persoas, dos historiadores e dos técnicos, creemos que a Diputación pode perfectamente acoller ese efecto coordinador para, dunha vez por todas, que a Xunta de Galicia poda chegar a recoñecemento oficial deste camiño. Moitas gracias. Seis minutos o vocero do Partido Popular. Bos días a todos e todas, moitas gracias. Eu vou ser moito máis breve, evidentemente, para anunciar a nosa conformidade co fondo desta cuestión, porque, evidentemente, eu creo que explicou-na tan ben que o pleno moita xente non se enterou. Pero, bueno, dito isto, simplemente incidir nese recoñecemento a extensa labor que xa durante todo o ano 2016 levamos facendo os concellos polos que discurre a Vía Rexia do Norte. Tamén permítame a licencia de explicarlle un pouco así, moi brevemente ao pleno, a que vimos. Efectivamente, esta proposición xa se presentou nos concellos de Lugo, Castro de Rei, Pol, Meira, Pastoriza, Río Torto, a Ponte Nova e en dous concellos de Asturias como son San Tirso de Abres e Trabada. E claro, presentamos estas propostas, estas mocións en cada un dos concellos, pois precisamente para pedir o recoñecemento á Xunta de Galicia desta variante do Camiño Norte de Santiago, que se chama Vía Rexia do Norte, e que existe desde o século XII, pode que exista dende antes, pero os primeiros documentos que aluden a este recoñecemento, a esta existencia, son do século XII. E, polo tanto, tamén a Deputación esa necesaria coordinación. Como dicía, xa hai unha importante labor consistente en varias reunións periódicas ás que vostede tamén asistiu o pasado ano. Cando asistimos todos estes concellos, hai un convenio de colaboración que está en marcha tamén, non só de contido institucional, senón de contido económico, no que aportamos cartos todos os concellos para iniciar os primeiros traballos de recoñecemento e sinalización da Vía Rexia. Votamos en falta que esta proposta non veña da Presidencia, ou no seu caso do Goberno, porque efectivamente ven do Partido Socialista, e nesas reunións quedamos precisamente en non politizar esa cuestión. Claro é que tamén eso non vai impedir o noso voto favorable, pero si o votamos en falta porque en eso se quedou precisamente. E dito isto, pois nada, pedir que a Xunta de Galicia a recoñeza, pero tamén da Deputación Provincial de Lugo esa coordinación para todos os concellos que efectivamente demandamos para que efectivamente se recoñeza e cada un dos concellos polos que discurre poidamos ter perfectamente recoñecida e sinalizada a Vía Rexia. Dito isto, nada máis. 6 minutos o vocero do BNG. Pois eu vou ser máis breve ainda, anunciar o voto favorable. 3 minutos o vocero do Partido Socialista.
Sí, significar, ademais, que evidentemente, dice o voceiro do Partido Popular, non politizar. Non se trata de politizar ou non, trátase de traer esta iniciativa e atraer un grupo político que é o que debe de facer e, ademais, era tamén o seu compromiso nas reunións que se teñen tido na Vila de Meira de, pois, bueno, unha vez que os concellos tiveran adoptado os acordos, a Diputación Provincial, desde logo, tamén adoptaría o seu, mollándonos na maneira de que compartimos no sentido de que a Diputación Provincial figure e faiga como ente coordinador intermunicipal para reactivar o proxecto para diante da Xunta de Galicia e outras entidades. Non, evidentemente, a Diputación Provincial ainda non está sumado a ese convenio económico para dotar económicamente, evidentemente, de orzamentos o necesario para o funcionamento deste grupo de traballo, pero, chegado o caso, desde logo non vai ser allea a este feito. Nada máis saludar e felicitarnos todos pola unanimidade desta proposta. Entendo que hai unanimidade. Ben, pasamos ao seguinte punto, sétimo punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para o mantemento do Servicio Ferroviario FEBE coa calidade precisa e a súa transferencia para incluílo na Rede Galega de Transporte Ferroviario de proximidade. 6 minutos o portavoz do BNG. Ben, pois, esta proposta que traemos aquí ten moito que ver con esta provincia, pero concretamente ten moito que ver co norte desta provincia, coa comarca da Mariña, non? Que é a situación en que está o ferrocarril de Feve e o acelerado proceso de desmantelamento ao que se está sometendo por parte do Goberno do Estado. Cando digo isto, pois refírome a datos concretos. Nos orzamentos do Estado para o 2017, este ano contemplaban 2,5 millóns de euros para infraestructuras e mantementos nesa liña. Estamos falando de Ferrol-Irún. É curioso porque ata este ano se mantiñan nos orzamentos 12,5 millóns de euros, unha rebaixa de 10 millóns de euros no mantemento desta liña de ferrocarril. Desde logo que todo apunta a que o Estado se quere desentender dela, non? Feve integrouse en Adif e Renfe Operadora, que é como se chama, o 1 de xaneiro do ano 2013. Fora unha medida aprobada polo Goberno do Partido Popular en xullo de 2012 para conseguir, decían, naquela orde, unha maior eficiencia e racionalización na xestión do servicio público ferroviario, non? Para mellorar a eficiencia, para desenvolver económicamente as provincias e comarcas por onde discurre, iso decía a propia orde, para reforzar a cohesión territorial, para favorecer a integración funcional do sistema de transportes, para superar a desigualdade territorial. Bueno, pois a partir desa data que nós chamamos fatídica do 1 de xaneiro de 2013, o Estado empeza a desentenderse desta vía de comunicación tan importante po norte da provincia de Lugo, non? Xa trouxemos aquí, eu creo que hai 6 meses ou 8 meses, foi en xullo do ano pasado, outra proposta relacionada con Feve, que era que Feve viña de reducir a frecuencia horaria dos trens de mercancías que van desde a Mariña Lucense a Irún, concretamente as que transportan o aluminio de Alcoa para Morevieta, para a planta de laminado que ali ten Alcoa e que transporta tamén madeira. Nese sentido, pois aínda estamos agardando a que haxa unha resposta por parte de Feve para recuperar esas frecuencias. Polo tanto, é unha proba máis do desmantelamento ao que se está sometendo a maiores pois desa reducción orzamentaria, non? A parte deso, se vamos non só a cuestión de mercadorías, que maiormente, xa digo, é aluminio e madeira, o que se está transportando, se vamos
O tema do transporte de viaxeiros, bueno, pois moitas estacións están totalmente abandonadas, moitas precisarían dunha reubicación, non? Para facilitar o transporte de pasaxeiros entre todas as vilas da costa lucense e, por outro lado, pois tamén cunhos horarios que non se pisen, por exemplo, cos do transporte por estrada, ou seña, unhos horarios que faciliten a mobilidade por todo o territorio da comarca da Mariña. Nós entendemos que para que este ferrocarril poidamos decidir nós sobre el para integralo nunha rede galega de transportes, o que ten que facer a Xunta de Galicia é pedir a transferencia, solicitar ao Goberno do Estado a transferencia do servicio ferroviario, do chamado ancho métrico, para poder levar a cabo a súa promoción, coordinación e integración na rede galega de transporte ferroviario. Porque si facemos un repaso por outras comunidades autónomas, por exemplo, en Cataluña, desde o ano 78, tenen transferidos os ferrocarriles de cercanías, en Valencia desde o ano 86, no País Vasco a maior parte está desde o ano 1979 e en Mallorca desde o ano 1994. Creo que é unha oportunidade que ten a Xunta de Galicia de poñer en riba da mesa a petición da transferencia deste medio de comunicación que é importantísimo para a provincia, importantísimo para o norte de Galicia e para as comunicacións entre Ferrol, Asturias e todo o Cantábrico. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días. Bueno, como xa en outras ocasións teño que manifestar que estamos totalmente de acordo. É unha das nosas apostas pois potenciar e mellorar as comunicacións en toda a provincia de Lugo, pero sobre todo mellorar tamén as comunicacións co servicio ferroviario que presta FEBE, sobre todo no que atañe á Mariña. Pero chámanos un pouco a atención que se inclúa como novidade nesta petición o de solicitar a transferencia á Xunta de Galicia do servicio sin facer un estudio previo, sin saber o coste que suporía, sin saber o alcance que podería ter esa cesión. Por iso, a nosa intención é que se permita o voto por puntos de forma independente dos dous puntos da moción, pois estamos completamente de acordo co primeiro deles, pero non estamos completamente de acordo co segundo sin facer un estudio previo sobre o asunto. Entón, non sei se pode facer a votación por puntos, se é un convinte. Despois, respecto a todo o que se dixo de que se está abandonando o servicio, pois decir que os servicios ferroviarios de viaxeiros pola rede de ancho métrico están declarados obligacións de servicio público e o Ministerio de Fomento aporta cada ano a financiación necesaria para manter eses servicios en toda Galicia. Aquí decir que, a través dun comunicado do propio Ministerio de Fomento, que non está previsto quitar ningún dos servicios que se prestan actualmente. En este punto, pois, decir respecto aos 12 millóns ou a cantidade económica que se fixo referencia aos 2 millóns, creo que hai certa confusión ao respecto, non? Decir que a DIF actualmente está ultimando un novo prego para toda a rede convencional ancho ibérico e métrico para contratar actuacións de mantemento e de inversión, estando prevista a licitación en próximas datas. Mentres tanto non se licite este contrato, licitouse o que se licitou por parte da DIF foron contratos puente con cantidades similares aos de ano anteriores, o que corresponde ao caso de Asturias e Galicia son eses 2.336.695 euros. Non quere decir que non se vai a facer a outra parte, senón que ahora mismo, como contrato puente, se contratou a mesma cantidade para mantemento de anos anteriores. Non é certo tampouco que non se fixeran inversións, eu teño aquí recollidas parte delas,
nos anos 2015 e 2016 pois pintáronse varias estacións, melloráronse outras, instaláronse máquinas de lectores QR en varias das estacións, e tamén están previstas obras xa dentro destes contratos para recrecido de andenes, iluminación e accesibilidade nas paradas de Pedroso e Ribadeo, novas marquesinas e iluminación LED en Rinlo, Puente Mera e Reinante, así como pintura en varias das estacións actuales, Foz, Nois, O Barqueiro, Ribadeo, San Cibrao e Xubia. En canto a isto, pois dicir que hai unha inversión importante, en este caso, tamén entre esas actuacións planificadas, que é a modernización das instalacións de seguridade de cercanías na rede de ancho métrico en Galicia, eliminando o bloqueo telefónico para pasar a regulación do tráfico entre Ferrol e Ortigueira automáticamente desde o control de tráfico centralizado, que suporá unha inversión aproximada de uns 12 millóns de euros. Quere dicir isto que o ferrocarril non está abandonado, que a liña de Feve que vai de Ferrol a Xixón non está abandonada, que si é necesario, e así o recalcamos en moitas ocasións, seguir pedindo que se intensifiquen eses investimentos e que se potencie ao mesmo tempo o servicio. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Socialista. Bueno, nós aquí, ao igual que o manifestado na sesión plenaria de xullo, pois coincidimos co exposto na moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego e, polo tanto, da mesma forma pois que no seu momento nos posicionamos en contra da pérdida de servicios, agora nos posicionamos en contra da pérdida de as inversións. Todos somos coñecedores das deficiencias que temos e, bueno, como avanzabas, pois creo que tamén entre todos pois temos que buscar que se melloren eses servicios ferroviarios en general en todas as comunicacións nunha comarca na que está lastrada con respecto a outras zonas da provincia en materia de comunicacións. Nada máis. 3 minutos do voceiro do BNG. Sí, eu non lle vexo ningún problema a votar os dous puntos conxuntamente, porque o punto de desacordo por parte do Partido Popular é o segundo punto, instar a Xunta de Galicia para solicitar do Goberno do Estado a transferencia do servicio ferroviario de ancho métrico. Eu xa me imaginaba que ese iba a ser unha das pegas que iba a poñer o Partido Popular. Eu non lle vexo problema ningún. Esta é unha moción de instar estamos instando a Xunta de Galicia a solicitar do Estado. Que haberá que facer un estudio previo. Claro, pois sí, pois estará que facer a Xunta de Galicia, non o vai facer o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego na Diputación de Lugo, desde logo. Entonces, instamos que faigan o estudio. Non lle vexo maior problema. Sempre hai que solicitar estudios. A mellor este estudio despois se xunta co estudio informativo da autovía Barreiros-San Cibrao, que levamos anos en estudio informativo, ou co resto do corredor que está en estudio informativo. Ao mellor se xuntan, claro, tantos estudios, pois ao final non se fai nada. Eu creo que o Partido Popular aquí ten que ter unha decisión política clara, e nese sentido, pois, apoiar esta proposta que non dice ni máis ni menos que instar a Xunta. Instamos, como tantas veces que instamos a diferentes institucións. Eu non lle vexo problema ningún. Claro, o problema é por si, claro, despois no Parlamento ou na Xunta lles dicen que fan ustedes votando a favor das propostas independentistas dos nacionalistas. Non, ao mellor esa cuestión, igual que pasou co tema da AP9. E digolles outra cousa, isto vaise debatir tamén no Parlamento de Galicia, e ali, pois, haberá que posicionarse ao respecto, e ao mellor é ali, porque xa están na Xunta, ao mellor é ali onde tenen que dicir, pois hai que facer este estudio ou outro estudio, ou que sexa. Eu non lle vexo un maior problema. Desde logo que se iso é unha emenda de que retiremos nós o segundo punto, desde logo que non lle vou a aceptar. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, se non se acepta a votación por puntos, creemos que é unha mágoa, porque no fondo creo que estamos todos de acordo, que é ter un bo servicio de FEBE e de ferrocarril na provincia de Lugo. Eu creo que estamos todos de acordo no que é o fondo da cuestión,
discrepamos no segundo punto, pero poderíase facer unha rectificación da redacción instando a Xunta de Galicia a realizar os estudios previos pertinentes co fin de despois poder solicitar ao Goberno do Estado a transferencia. Poderemos modificar ese segundo punto, realizar os estudios previos co fin de estudiar a posibilidade de solicitar a transferencia dos. Facer os estudios previos transferencia, non? Cara a solicitar, sí, cara a solicitar. Facer os estudios previos por parte da Xunta cara a solicitar. Ben, máis debate ou aprobamos por unanimidade así? Así vale, non? Vale. Ben, aprobamos entón por unanimidade. Octavo punto. Octavo punto, moción do Grupo Provincial do BNG para a mellora das garantías para as persoas que participan en procesos de selección de persoal da Deputación de Lugo e organismos dependentes. Neste punto propoñía deixalo sobre a mesa para presentar unha proposta, se queres, firme das condicións unha vez que se fale con recursos humanos. Non sei se están de acordo nun plazo de un mes, 2 meses, de traer unha proposta máis en firme. Vamos a ver, dado que esta é unha moción onde se instaba o Goberno a facer algo, e dado que están a propoñer que o Goberno traiga aquí a debate un proxecto que englobe supoño que isto que se pedía e outras moitas cousas, coa posibilidade que teríamos nese momento de poder facer emendas, co cal realmente poder incidir sobre o propio proxecto, pois vamos aceptar o que nos está propoñendo o Presidente e deixalo en riba da mesa. A parte diso, tamén desta maneira poderían participar outros entes que se iban oílos, como son os propios representantes dos traballadores desta institución. Pero tamén coa advertencia de que ten que ser xa. O sea, isto non pode pasar para nada do verán, porque houve outra serie de temas que se deixaron encima da mesa ou ben se aprobaron e parece que durmen o sono dos xustos, non? En todo caso, se isto en 2, 3 meses, antes do verán, en definitiva, non se trae un proxecto xa elaborado para debate neste pleno, pois repetiríamos ou volveríamos a reactivar esta moción incluso con outros puntos que tiñamos pensado traer nos próximos plenos. Solicito, entonces, que quede encima da mesa a espera dese proxecto que elaboren desde o Goberno coa colaboración dos recursos humanos. Ben, o noveno punto xa foi debatido anteriormente. 10º punto. Moción do Grupo Provincial Popular para que a Santísima Deputación Provincial de Lugo adopte unha solución de xeito inmediato para que o persoal do Servicio de Recadación poida desenvolver o seu traballo nun espazo que reúna as condicións de saúde e seguridade laboral axeitadas. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente, señoras e señores diputados. Eu, antes de nada, se me permiten, porque estamos a punto de rematar o último pleno, acabamos de asistir a unha remodelación de goberno e, aínda que xa o fixemos a entrada, eu creo que toca felicitar ao vicepresidente por o seu novo cargo. Creo que era un tema buscado e deseado e, por lo tanto, pois, enhoraboa por o seu novo nomeamento. A moción que presentamos hoxe dentro do Grupo Popular é unha moción ben simple. É unha moción onde pedimos que se cumpla coa legalidade. É un tema que, cando nós estábamos no goberno provincial, durante eses 3 meses e medio, naquele entonces o Partido Socialista preocupáballe moito este tema e, a través da portavoz naquelas de Economía, hoxe subdelegada de Cultura, pois nos instaba a que dunha forma rápida e áxil lle buscáramos unha solución. O Partido Popular, no breve espacio de tempo que tuvo, pois a verdade é que se preocupou e ocupou e empezou a poñer encima da mesa posibilidades. Naquel momento, o Partido Socialista metía esa moción e o que nos pedía era que se apostara por un bello proxecto, cada vez máis bello, que o Partido Socialista tiña para reubicar este servicio na Fogar de Santa María, no segundo andar. É dicir, naquel momento
Eu decíalle e adiantáballe que iba a ser moi difícil. A señora Porto decía en aquel momento que cando eles retomaran o goberno provincial, nun breve momento, en moi poucos días, daríanlle ese proxecto para adiante. Pois o certo é que pasou 1 ano e 4 meses máis, despois de aprobar aquela proposta de goberno que ustedes traían a través dunha moción, e o fogar de Santa María sigue exactamente igual e o servicio de recaudación sigue na calle Tui. Hai que decir que sigue na calle Tui pagando un elevado aluguer e, ademais, sigue na calle Tui pesando sobre ese local un informe de Traballo e Seguridade Social que indica deficiencias importantes en aspectos como son a falta de mantenimento da estancia, unha dimensión do local inadecuada e un problema tanto do sistema eléctrico como do sistema térmico e de ventilación. Nós, hoxe, o que pretendemos facer simplemente é que se cumpla a legalidade. Non intentamos, desde logo, decirlle o que teñen que facer. Se a súa proposta era tan clara para o fogar de Santa María, fágana. Logo vimos que negociaban ca Cámara de Comercio e anunciaban na prensa que xa había un acordo para adquirir o local da Cámara para situarlo ali. Logo, días despois, vemos que o daquel todopoderoso vicepresidente, hoxe diputado entre os mortales, pois xa saía dicindo que efectivamente non se iba a trasladar ali e que de momento seguiría no local onde estaba. Nós entendemos que é necesario, é un local que incumpla a normativa e, por tanto, o que lle pedimos é que busquen unha solución e que busquen dun xeito inmediato. Eu creo que é moi importante que un servicio tan importante como de recaudación cumpla co seu traballo, os seus profesionales tean un local onde podan ter unhas condicións mínimas de habitabilidade, pero, ademais, o informe de Traballo e Seguridade Social dice que ese local incumple. Por tanto, non é unha proposición ben simple. Non lle impoñemos nada, non lle dicimos onde teñen que leválo, simplemente lle dicimos fágano, pero fágano xa, porque durante 8 anos do goberno do señor Besteiro condenaron a estes funcionarios a estar ali e agora xa, desde máis casi dun ano e medio de goberno do señor Campos, siguen estar ali, siguen sin ter unha solución. Nos facíamos unha pregunta no pleno do 29 do mes pasado e nos contestaba a señora Mayra dicindo que de momento non había nada e que seguían no mesmo sitio. Eu creo, despois da vehemencia con que a anterior diputada de Economía decía que había que darlle o proxecto de Santa María para adiante, que era unha postura clara do goberno. E, ademais, o decían, e eu leolle textualmente o que decía a acta, decía, nos comprometémonos cando cheguemos ao goberno, nun período de 3 meses estarán ubicados. Pois mire, eu tamén anunciaba naquel pleno que 3 meses despois preguntaríalle por o servicio e xa lle adiantaba que iba a estar no mesmo sitio. Pois non tardamos 3 meses, tardamos 1 ano e 4 meses e nada feito. Eu creo que hai cousas que poden esperar e hai cousas que o goberno ten que cumplir. E unha delas é esa. Por tanto, é unha moción ben simple, que espero que haxa unanimidade, e donde lle pedimos ao goberno que cumpla co seu traballo, que cumpla cos seus deberes e que lle busque unha ubicación digna para un traballo tan importante. Moitas gracias. Gracias. Agradecerlle sinceramente a felicitación e esperar que esa colaboración que hubo durante moito tempo e que está vendo xir este pleno continue no futuro. Gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Socialista. Gracias, señor vicepresidente. Bueno, evidentemente, vostedes, ao igual que son coñecedores de que se acordou prorrogar o contrato do aluguer do local de recaudación, pois tamén son coñecedores, sin embargo, omiten na exposición de motivos, eu creo que intencionadamente, que se acordou solicitar un informe xurídico sobre os trámites a seguir para a adquisición de un inmoble urbano precisamente para o Servicio de Xestión Tributaria e Recaudación. Tendo en cuenta pois, que entre as distintas alternativas a valorar, como dixo, pois era a de adquisición da sede da Cámara de Comercio, porque ambos acordos son públicos e foron adoptados na mesma Xunta de Goberno, na sesión ordinaria do 21 de outubro de 2016. Efectivamente, ese informe xurídico conclúe en relación ao procedimento de execución que será o procedimento xeral que tramita calquer xulgado do social. Como saben, pois nin a Diputación é a Administración tutelante da Cámara de Comercio, que é a Comunidade Autónoma, nin tampouco é parte nos procesos de execución dos que coñece a xurisdicción social, tantos demandados, situacións de insolvencias, figuras análogas e, en definitiva, toda a realidade
de unha complexa execución que está en marcha desde o ano 2013 e que, como saben, pois é completamente allea á Diputación Provincial de Lugo. Polo que respecta á adquisición directa de un ben inmoble por parte da Diputación, nese informe tamén se di que a adquisición de un ben inmoble a título oneroso pois que exixe de unha memoria na que se xustificará a necesidade ou conveniencia da adquisición, tamén dos seus fins aos que se van a destinar e tamén pois deberá quedar acreditado no expediente a existencia de crédito adecuado e suficiente para a adquisición que se pretende e tamén a fiscalización por parte de intervención e, ao mesmo tempo, tamén se deberá determinar técnicamente a través da elaboración de unha memoria que xustifique a adquisición directa a superficie necesaria que debe dispoñer o local para situar o servicio de recaudación para esa finalidade. Bueno, eses informes técnicos pois deberían manifestar a especial idoneidade do inmoble, que a Diputación pois, tampouco é titular de un ben, non é titular dominical ou de dereito de un ben con ese uso, de un inmoble que pode ser susceptible de ese uso, e de non cumprirse estes requisitos, pois non estaría correctamente justificada a adquisición directa de un ben inmoble. Ao mesmo tempo, tamén solicitamos unha certificación registral na que se constata a existencia de cargas das que responde o inmoble, polo que se facía necesario proceder a unha análise máis exhaustiva de esas cargas. Entón, estamos na fase de solicitude dos preceptivos informes técnicos, tanto a través do Servicio Provincial de Recaudación como da Xunta Consultiva de Contratación Administrativa. Non obstante, pois, ustedes tamén facían referencia a un informe de inspección de traballo. É certo que hai ese informe, tamén é certo que se dá traslado pois, naquel momento en fecha 14 de abril do 2014 ao jefe de Servicio de Urbanismo para que se subsanen esas deficiencias e que a proposta de medidas a adoptar e logo eles nos remiten outro informe en maio do 2014 no que se conclúe que a xuicio dos informantes e seguindo punto por punto o informe da inspección non se incumple ningún requisito de obligado cumplimento, así mesmo tampouco o manifesta a inspectora, así é como conclúen eles. Non obstante, do que sí poden estar seguros todos os profesionais do Servicio Provincial de Recaudación é de que, como vostede decía, pois é certo que un dos compromisos firmes deste Goberno é a reubicación deste servicio, dado que tamén foi crecendo, cada vez se presta este servicio a máis concellos que delegan a recaudación no Servicio Provincial de Recaudación e, polo tanto, necesítase redimensionalo. Pero tamén, como saben, na sesión plenaria do mes de setembro tamén se acordou que o servicio asuma a inspección sobre o imposto de actividades económicas, como primeiro paso tamén a prestación dese servicio de inspección tributaria. Polo tanto, isto vai a necesitar maior dotación de personal e, polo tanto, de espacio que está pendiente da aprobación da plantilla. Por outra banda, a situación económica da Diputación permite acudir perfectamente á adquisición ou reparación de un inmoble axeitado, redimensionado e adaptado ás necesidades do servicio. E, unha vez máis, quero facer un agradecemento expreso aos profesionais do servicio polo seu traballo impecable e exemplar e que agora, ademais, se ve en certa medida moi ampliado debido ás liquidacións derivadas dos procesos de regularización catastral que se están levando a cabo nos concellos e impulsados polo Ministerio de Hacienda. Así que, polo tanto, o que lles podo dicir é que nós vamos a traballar para o antes posible efectuar esa reubicación do Servicio Provincial de Recaudación. Moitas gracias. 6 minutos o Concello de Benega. Bos días a todos e a todas outra vez.
Bueno, decir ao portavoz do Partido Popular que polo grupo do BNG non vai quedar a unanimidade. Ainda que non sirva de precedente, pero compartimos plenamente a análise feita sobre este punto en concreto. Sobre o problema en sí. Home, nós mantuvemos aquí outras veces que cando alguén está nun goberno a súa responsabilidade non é eterna cos problemas que deixa. Non hai que esquecer quen levou para o servicio de recaudación e quen o mantuvo durante moitos anos. O que non quita que os que viñeron despois pois teñen a obrigación de corrixir algo que non é aceptable neste momento. Non? É completamente inaceptable que o servicio de recaudación esteña ali, tanto polo propio condicións de traballo dos funcionarios e funcionarias como polo servicio en sí. Non é un local axeitado para ter un servicio tan importante para a Diputación de Lugo como é o servicio de recaudación. O que pasa é que tamén resulta un pouco incomprensible cousas que pasaron aquí non hai moito tempo que puideron levar consigo a solución do problema xunto con outros e, sin embargo, non se fixo, como foi todo referente á cesión por 50 anos do hospital creo que son 50 anos, do hospital de San José, non? Que podía perfectamente albergar este servicio e outros moitos da Diputación e, sin embargo, de forma moi incomprensible, eu creo que para moitísima xente, non se fixo e decidiuse cedelo a alguén para un fin moi digno, por suposto, que o merecía, por suposto, pero podíase perfectamente casar a cesión a asociacións dese tipo, non só a que se fixo, coa medida de outras partes do hospital, por decirlo así, que se dedicaran, por exemplo, a este servicio e a outras cousas que tamén eran necesarias. Pero non se fixo. Non se fixo e o problema mantense, non? Co cal hai que solucionalo e compartimos, insisto, co que se dice na moción que hai que solucionalo con toda urxencia. Non se pode dilatar máis no tempo esa solución. En todo caso, po BNG, a solución sempre terá que ir orientada a facelo cun edificio público. Xa non digo que seña da propia Diputación, porque o mellor é difícil, non? Pero hai cantidade de edificios, incluído o que se falou antes, o Fogar de Santa María, edificios públicos que necesitan ser rehabilitados e o normal é usar os cartos públicos para rehabilitar un edificio público para dar un servicio público. O que non estaremos nunca de acordo, nin apoiaremos, é que a Diputación se embarque en máis compras de bens privados para solventar este problema. Hai cantidade de edificios na cidade, tanto algúns da Diputación, outros que non son de outras administracións, as que se pode comprar, restaurar, chegar a acordos, etc., para que albergue este servizo. Mentres que existan estes edificios sin restaurar, edificios abandonados en algún caso, pois nós, desde logo, non apoiaremos nunca a que se metan os cartos en compra de bens privados e, sobre todo, cando se trata de salvarlle a papeleta a alguén. Son moi propicios neste país a cando hai beneficios todos apuntarnos a cobralos, pero cando hai problemas que vayan os cartos dos traballadores e das traballadoras para salvarlle as castañas do lume a según quen sexa. En todo caso, xo deixo, insistir que calquer proposta que veña a este pleno que encaminhada a albergar este servicio nun edificio público da cidade, pois, no noso caso, será visto con vos ollos e intentaremos apoialo, sempre que seña rápido e xa, non espera máis tempo esta decisión. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. 3 minutos, perdón. Gracias, presidente. Quero empezar primeiro agradecendo, pedía unanimidade, agradecerlle as palabras e adiantar o voto favorable ao voceiro do BNG. Eu creo que cando un tema preocupa e ocupa, cando un tema estamos a falar de dependencias desta institución e de funcionarios, eu creo que a responsabilidade ten que primar. Responsabilidade que teño que dicir que non vexo no Partido Socialista. Eu non sei se cada vez que toca unha remodelación de goberno, toca unha remodelación de criterio. É dicir, cando Elena Candi era presidenta desta institución, en 3 meses intentou facer acercamentos cos traballadores, se puxo a falar ca Cámara para a adquisición dese local e ustedes trouxeron aquí unha moción pouco máis que poñendo o grito no ceo. É dicir, aquilo era unha locura, ustedes tiñan un proxecto moi fiable, moi sólido, moi contestado que contaba con licencia para o Fogar de Santa María e agora, despois das súas palabras, xa non sei se abandonaron ese proxecto estrella que naquel momento se aprobou por maioría aquí e agora xa están baraxando que naquel momento criticaban que era a compra da Cámara. Mire, eu non lle digo que ten que facer,
facer, fagan o que queiran. Se queren comprar a Cámara, cómprena. Se queren comprar outro local, cómpreno. Se queren utilizar dependencias da Diputación, utilícenas. Pero o que é certo é que os traballadores están nunhas condicións pésimas. E usted o que nos ven a ler aquí é un informe que dice están esperando por informes, nos leen un informe xurídico. Mire, esta é vontade política. É dicir, eses traballadores levan 8 anos nunhas condicións que un informe de traballo dice que ese local non é apto para iso, levan un ano e medio e usted me dice que están intentando, que están facendo. Non lle digo que ten que facer, o que lle digo é que colla o toro por os cornos, que busque unha solución e que arranxe rapidamente. E nos, además, é unha moción ben sencilla, unha moción ben simple. Pedímoslle vontade e pedímoslle un compromiso de que de unha forma rápida e eficiente aos traballadores do Servicio de Recaudación non lle vale que me diga que usted está facendo informes, que está mirando, que está tal, con informe xurídico, que ver a idoneidade. A idoneidade non sei cal é, o que está claro co local que teñen non vale. E, por tanto, a súa responsabilidade é poñer as pilas e buscar ese local. Nós non lle impoñemos local. Xa sei que usted cambian de criterio, ora xa non sei se entender que siguen co proxecto de Santa María adiante, se ora o proxecto da Cámara, non sei cal é. O que non se pode cambiar de criterio cada 2 días. É o que lle pido que fagan os deberes. Dice, porque a pregunta é, desde que usted está ao fronte desta responsabilidade, a parte deses informes, que fixo? Mellorouse o local, arreglouse a ventilación, as deficiencias que tiña o local, é dicir, fíxose algo, buscouse unha solución? Non. Pedimos informes, baixámonos en informes e pasamos o tempo facendo informes. Cal é o tema? Mire, eu dicíalle a portavoz daquelas de Economía, que era a diputada que hoxe está na segunda fila, dicíalle, mire, dentro de 3 meses preguntarélle por isto e seguirá igual. Seguirá igual. Pois mire, pasou ano e medio e sigue igual. É dicir, o que me está dicindo usted é que dentro do ano e medio voulle preguntar e vai seguir igual, porque se seguimos apoiándonos en informes non vamos para ningún lado. Eu remato preguntándolle cal é agora mesmo a proposta do Goberno. A proposta do Goberno é loitar por conseguir o local da Cámara e reubicalos así, é o fogar de Santa María ou é unha terceira vía. Eu o que lle pido é que sexa cal sexa, que aceleren os pasos e que arreglen un problema que é grave para os traballadores e que non están exentos de poder sufrir novas denuncias e que non haxa ningún problema de enfermedades laborais que despois veremos as consecuencias da Diputación. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do PSOE. Ben, como lle decía, vostede me preguntaba que é o que se fixo en base a esa acta de inspección de traballo. Evidentemente, se hai un informe, toda vez que se lle dá traslado a un decreto do presidente para que se subsanen estas deficiencias con unha proposta das medidas que hai que adoptar, e se o 6 de maio de 2014 hai un informe por parte dos técnicos, que, como vostede sabe, sin os informes dos técnicos ningún trámite administrativo se pode realizar, pois se conclúe nese informe de 6 de maio de 2014 que a juicio dos informantes e seguindo punto por punto o informe da inspección non se incumple ningún requisito de obligado cumplimento. Asimismo, tampouco o manifesta a inspectora. Quero dicir con isto que se eles entenden que non se están incumplindo ou que non existen esas deficiencias, evidentemente, o 6 de maio de 2014 enténdese que está resolto o problema. Non obstante, o que sí lle poido dicir é que eu mesma me reunín cos traballadores para explicarlle a situación, no sentido de que, evidentemente, sin os informes xurídicos, sin os informes que eles mesmos dende a súa área van a ter que facer sobre as cargas e sen o informe da Xunta Consultiva de Contratación de a Xunta, tampouco vamos a poder avanzar na compra da adquisición directa de a Cámara de Comercio. Non obstante, vostede sabe que había outras opcións en riba da mesa, pero tamén o que saben os traballadores é que nós imos a defender os seus intereses, porque é o que facemos aquí e é o que facemos onde gobernamos. Ustedes ben saben que foi o Partido Popular o que coa súa reforma laboral deixou atrás, é verdad, deixou atrás as indemnizacións de 45 días por ano traballado con un máximo... Claro, non, pero é así é como defenden ustedes os traballadores. Polo tanto, do que lles poido deixar claro aos traballadores e aos profesionais do Servicio Provincial de Recaudación é que é un compromiso firme e que vamos a adoptar as medidas necesarias para que se efectúe a reubicación do servicio o máis rápido posible. 3 minutos o vocero de Benega.
Non, nada, só unha cuestión nova, é unha cuestión que se me olvidou antes, non? Que se botamos contas o que se leva pagado de aluguer nese local, ao longo dos anos, probablemente puidéramos ter con eses cartos un magnífico local para o servicio de regulación, porque é unha auténtica barbaridade que unha institución como a Diputación esteña décadas pagando un aluguer para albergar un servicio tan importante da propia Diputación. E logo, xa para rematar, é a última cuestión, insistir en que, dicía antes, sempre apoiaremos calquer salida que leve consigo a rehabilitación dun edificio público. E, en contrario, dicir que nunca apoiaremos, por exemplo, a compra do edificio da Cámara de Comercio, pero aparte por unha cuestión de coherencia. Nestes tempos tan convulsos, políticamente, nesta institución, eu creo que é bon, ás veces, manter un pouco a postura, porque foi o que mantuvemos cando gobernaba a señora Candia, ela lembrarase perfectamente, mantuvémolo cando estábamos no goberno, mantuvémolo desde que saímos do goberno e seguimos mantendo neste momento. A solución para o servicio de recaudación non é a Cámara de Comercio, entre outras cousas porque non vai acelerar para nada o proceso. E a parte da compra vai haber que facer o mismo ou incluso superior investimento que calquer outro edificio para poder adaptalo ás necesidades dese servicio de recaudación. Co cal non leva nada consigo e, insisto, eu creo que non están os tempos como para que unha Diputación, a de Lugo neste caso, siga a incrementar o seu patrimonio que ten. Un minuto para rematar. Gracias, señor presidente. Eu lamento dicir que despois do debate seguimos interclaro se a súa aposta é o fogar de Santa María, se o seu fogar é a Cámara de Comercio ou só a súa aposta, porque dice, como parece ser que o informe dice que está ben, e que siguen no mesmo lugar. Mire, a mí pareceme moi ben que se reúne cos traballadores, a mí pareceme moi ben que os defenda aquí dicindo que tal. Mire, xa sei, pero mire, hai que tomar medidas. Non vale chegar aquí e dicir que son maravillosos e que fan moi bon traballo. Hai que tomar medidas. E nós o que lle pedimos é eso, que o realoxen, que se dediquen a eles. E resulta que agora o problema é da lei laboral. Home, hai que botarlle a rostro. Mire, vou recordar unha cousa, a mellor non o sabe. Os traballadores do Servicio de Recaudación son funcionarios. E, por tanto, a reforma da lei laboral me imagino que non lles preocupou moito, nin lles afectou moito. O que pasa é que, bueno, xa postos a divagar, calquer solución é boa. Eu digo en plan constructivo porque creo que esta moción xa foi votada e cando non estábamos no goberno e, por tanto, é unha moción limpia. É unha moción que realmente sí nos preocupan os traballadores do Servicio de Recaudación. É dicir, nós non decimos aquí que son moi buenos, que trabajan moi bien, que hacen todas as cosas. Non, busquenlle unha solución. Busquense unha solución. A que queiran? Home, agradeceríamoslle saber cal vai a ser. Se a súa aposta resulta que renuncian ao seu proxecto estrella, que era o fogar de Santa María, eu entendo que lles costa ahora decirlo, pero dígano. Se a súa aposta é a Cámara de Comercio, e non nos veñan dicindo que un informe xurídico lle vai dicir cal é o sitio idóneo. Non, o sitio idóneo é unha decisión política. E, por tanto, hai que decidir. Hai que decidir que moito me temo que a súa decisión xa está condenándose a que sigan no mesmo local. Moitas gracias. Pasamos á votación, tendo unanimidade. Unanimidade. Siguiente punto. Bueno, pasamos á parte de control e fiscalización. Non sei se os señores voceiros dos respectivos grupos queren entrar punto a punto ou, como ven sendo tradicional, leemos o título dos puntos e pasamos hasta o último. Por parte do noso grupo adicional. Entonces, asunto número 11 era dar conta da resolución da Presidencia sobre cesamento e nomeamento de vicepresidente. O asunto 12 é conta da resolución da Presidencia sobre cesamento e nomeamento de membros da Xunta de Goberno. O 13, conta da resolución da Presidencia sobre cesamento e nomeamento de deputados delegados, deputadas delegadas. 14, conta da adscripción ao Grupo Socialista do señor deputado don Manuel Martínez Núñez. 15, conta do informe de fiscalización do Consello de Contas sobre a xestión recadatoria de tributos, prezos públicos e outros delegados polos concellos da provincia de Lugo, correspondente ao ano 2012. 16, conta das resolucións da Presidencia adotadas durante o mes de xaneiro de 2017. Asunto 17, comunicacións da Presidencia, non me constan que existan. E 18, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Por escrito, a Secretaría consta a presentación dunha pregunta da voceira do Grupo Popular. Vai contestar a deputada da Medio Ambiente, Sonsoles.
Bueno, bos días a todos. Con respecto ao que pensamos facer no proxecto dos hortos, simplemente comentarlles que xa estamos facendo moitas cousas, se fixeron xa moitas entrevistas cos hortelanos para coñecer de primeira man a situación e as súas preferencias. En calqueira caso, as medidas que se van a levar a cabo, espero que próximamente, serán anunciadas a eles en primeira instancia e a partir de aí todo o resto do público poderá coñecelas. Nada máis. Ben, pois se non hai máis temas, levantamos a sesión.